Bueno, os días, rematado o Consello Ordinario da Xunta de Galicia, paso, como sempre, a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, un nomeamento que restaba por facer, logo da decisión de que deixara as súas funcións a persoa que está ocupando na Consellería de Medio Rural. Trátase do nomeamento do novo director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, AGACAL, na Consellería de Medio Rural. A persoa designada polo Consello da Xunta de Galicia é Martín Alemparte Vidal, como digo, novo director da AGACAL, licenciado en Economía pola Universidade de Santiago de Compostela. Traballou como asesor e auditor de mercado no eido privado e, dende o ano 2002, foi responsable de xestión do programa líder en diferentes grupos de desenvolvemento rural e foi precursor, agora un dos precursores principais, a toda agora tamén director do Xeoparque Montañas do Caurel, que foi o primeiro xeoparque mundial da UNESCO en Galicia. Bueno, como sempre, desealle sorte, darlle as gracias ao ata agora director, a José Luis Cabarcos, desealle sorte tamén nas súas novas tarefas, nas tarefas que acometa. Pasando xa a asuntos ordinarios, o primeiro, a proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe o Consello da Xunta de Galicia acordou lanzar unha nova edición do bono turístico para proporcionar, como saben, non é o primeiro lanzamento, descontos para consumo turístico na nosa terra, en Galicia. Serán descontos do 40% en paquetes de 150 euros en alosamentos ou axencias de viaxe adheridas en Galicia. 1 millón de euros en total, e a intención é expedir con estes bonos de 150 euros 16.000 bonos. Digo, cada bono de 150, a novedade de cada persona poderá descargarse, se quere, 2 bonos. Deses 150 euros, a Xunta abonaría o 40%, por lo tanto, en 300 euros, o 60% sería abonado por cada persoa que os descargue e o outro 40% pola Xunta de Galicia. Os bonos se van poder descargar a partir do vindeiro mes de xuño, se anunciará a data antes, como sempre, e as estadías, a intención é desestacionalizar, podería empezar a disfrutarse dende o 10 de setembro ata o 25 de decembro deste ano. Recordarlles que, como saben, surdiron durante a pandemia para revitalizar o sector turístico, naquel momento con descontos incluso maiores para volver a darlle oxígeno a un sector que sufría moito durante a pandemia. Levan 4 anos, e nestes 4 anos 47.000 bonos que mobilizaron 14 millóns de euros, insisto, para consumo turístico en Galicia. Xa digo que imos seguir con esta medida, pensando que ahora xa non é unha estrategia de revitalizar un mercado que é un sector que afortunadamente goza de moi boa saúde en Galicia, pero sí de favorecer a desestacionalización do turismo en Galicia. E isto está funcionando porque no ano 2023 tamén hubo bono, o número de viaxeiros aumentou en 10 dos 12 meses do ano respecto ao ano 2022 e este ano, como digo, levamos un moi bo ritmo, a demanda turística medrou un 15% nestes primeiros meses comparado co ano 2023. Cambiando de asunto, de Consellería, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos unha nova oferta de campamentos para actividades de verán destinados á mocidade en Galicia. Máis de 11.500 prazas, é a cifra máis alta de historia e un investimento de algo máis de 5 millóns de euros. É unha oferta de actividades moi diversa, minicampamentos Coñece Galicia para rapaces entre 9 e 14 anos, 700 prazas, campamentos para rapaces entre 9 e 17 anos, 7.600 prazas, aquí concéntrase o grosso da oferta, e tamén campos de voluntariado, proxectos de intercambio con outras comunidades autónomas, programas específicos dirixidos á mocidade galega no exterior que veña a Galicia a un destes campamentos, e hoxe hai unha novedade, demos o visto bo tamén a incluir actividades para mozos entre 18 e 30 anos. Ata agora había o límite de idade ata 17 anos, van ser 200 prazas para mozos, como digo, entre 18 e 30 anos, para facer roteiros, actividades artísticas, acuáticas ou de multiaventura en 5 instalacións, en Cabana de Bergantiño, Ribadeo, Allariz, A Veiga ou Mondariz Balneario. Todos os campamentos, todas as plazas ofertadas son durante os meses de xullo e agosto. E, a parte dunha maneira, un xeito de aprender e moitas veces dar a coñecer diferentes zonas de Galicia a mozos e mozas galegos e tamén de outras comunidades, sen dúbida é un recurso importante, sobre todo para aqueles campamentos para os rapaces de menor idade, un recurso importante de conciliación
durante os meses de verán, especialmente no mes de xullo para moitas familias. Cambiando de consellería, por esta Consellería de Educación, hoxe demoslle o visto bo tamén a destinar 4,7 millóns de euros para seguir proporcionando auxiliares de conversa aos centros educativos galegos. É a cifra máis alta dende que facemos convocatorias, van ser 665 auxiliares de conversa, 10 máis que o curso pasado. Isto nos sitúa na terceira comunidade autónoma que oferta máis auxiliares de conversa na ratio auxiliar por número de alumnos. Como decía, son 4,7 millóns de euros. Se van a distribuir estes 665 auxiliares a través de convenios que faremos con o Ministerio, que é o que os canaliza, a Comisión Fulbright tamén 40 auxiliares de conversa e tamén entidades singulares, por exemplo, o Instituto Camões de Portugal para auxiliares de conversa na área da lusofonía. Tamén a proposta da Consellería de Educación, hoxe demoslle o visto bo e presentarase mañana a habilitar unha nova plataforma que funcionará durante o curso 24-25 xa para todos os centros educativos, que vai permitir crear contidos de calidade e personalizados á realidade de cada aula. Cada docente vai poder adaptar á realidade, as características dos seus alumnos. Esta plataforma será el que vai incluir recursos de todas as áreas e ámbitos que se abordan no currículo escolar de Galicia. Ata agora existía este recurso, pero só para áreas moi concretas, e o que fai esta plataforma é estendelo a todo o panorama curricular de Galicia. Vai ser totalmente gratuita e aberta, vai incorporar materias, xa digo, de todas as asignaturas accesibles para todo o alumnado, incluído os que teñen necesidades educativas específicas, e, como decía, vai permitir que o propio docente adapte estes recursos, estes contidos á realidade da súa clase. Van estar os contidos elaborados exclusivamente por profesores galegos que están especializados en cada unha de todas as materias que integran o currículo escolar de Galicia. Presentarase mañán e estará funcionando logo da aprobación do Consello da Xunta de Galicia, durante o curso 24-25. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Emprego, hoxe demoslle o visto bo unha nova edición, segunda xa, ante o éxito da edición pasada, para promover o que se chaman microformacións, formacións de curta duración no tecido empresarial galego. É como moito 300 horas, moitas veces de menor duración, e son cuestións moi específicas que demandan as empresas que queran lanzar unha liña de nova actividade, un novo produto, necesitan esa formación moi rápida, formación moi concreta e moi dirixida a un grupo concreto de traballadores, moitas veces dentro da empresa. Pode solicitar autónomos, PEMES, e tamén son os que máis están solicitando pequenas medianas e grandes empresas para lanzar unha liña de produto concreta. En definitiva, unha formación a carta. A axuda para a microformación pode chegar, dependendo do tamaño e número de destinatarios, a 25.000 euros e preténdese chegar a 100 empresas e ao redor de 1 millar de alumnos nesta segunda edición das microformacións por valor de 2 millóns de euros. A proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos unha ampliación dunha liña lanzada nun acordo no mes de xaneiro, lanzábase por primeira vez e tivo moi boa acollida. Era unha liña para axudar a acceder ao crédito ás pequenas autónomos pequenas e medianas empresas, sobre todo pequenas. Tuvo tan boa acollida que xa se recibiron 942 solicitudes no mes de xaneiro por importe de 160 millóns de euros. A dotación inicial eran 11,7 millóns de euros e o que facemos agora é ampliar en 6 millóns máis esta liña de acceso ao crédito, é dicir, aumentamos un 50% ata chegar aos 17,5 millóns de euros. Para que son? Pois para subvencionar os xuros que teñen que pagar as persoas que pidan un crédito. Bonificamos os tipos de xuro, os pagamos totalmente ou, dependendo do tipo de xuro, quedan bonificados nunha parte importante, para financiar investimentos, créditos que se pidan para financiar investimentos, e tamén permitimos financiar avais a través das sociedades de garantía recíproca, e isto lle permite ás empresas que lle pide para contratar con terceiro un aval, a través desta subvención, axudarlles a pagar eses avais canalizándose a través das sociedades de garantía recíproca. Xa digo que foi unha liña que tuvo moitísimo éxito. Pasamos de 11,7 millóns con este aumento de 6 a 17,5 para prevese mobilizar, vista a evolución a toda agora, créditos ao redor de 120 millóns de euros en total con estas axudas por valor de 17,5 millóns de euros.
Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Facenda, acordamos continuar cun programa que empezou no ano 2021 e que supón ofrecerlle servizos de asesoramento e ciberseguridade non só a propia Xunta de Galicia, senón tamén as administracións locais e provinciais e tamén as universidades. Como saben perfectamente, todas as cuestións relativas á ciberseguridade cada vez son máis importantes, cada vez hai máis ataques, máis complexos e, polo tanto, eses milleiros de datos que manexamos as administracións, información persoal dos cidadáns, da súa saúde, dos seus datos económicos, académicos, avances e resultados de proxectos de investigación, todo iso é unha información moi sensible, moitas veces sufre moitos ataques, e, polo tanto, os investimentos, as actividades para protexer eses datos e garantir a ciberseguridade supoñen un esforzo económico tamén importante. Xa digo que estamos desde o ano 2021 con este programa. En este tempo monitorizáronse máis de 5.000 direccións IP, 3.000 dominios para detectar, estar sempre pendentes delas, detectar calquer incidencia de seguridade. Se reportaron ao redor de 1.500 fendas de seguridade durante este tempo, contas que se actuou. Se realizaron tamén 70 auditorías. Froito de todo este sistema preventivo, de estar sempre monitorizando estas IPs, estes dominios, hai que decir que só houbo 6 episodios graves, realmente graves, de ciberseguridade en todo o que se monitorizou, graves no sentido de non poder resolverse ou non poder rexeitarse dende o primeiro momento. Pois ben, o que acordamos agora é seguir con este, como decía, este programa de ciberseguridade e triplicamos a partida destinada a prestar servizos especializados, xa digo, a propia Xunta de Galicia, tamén a concellos, diputacións e as universidades. 29 millóns de euros durante os próximos 4 anos adicaremos a garantir ou colaborar a garantir o máximo posible a ciberseguridade da Xunta de Galicia e de todas as administracións locais, concellos, diputacións e das universidades que así o desexen. E tamén outro asunto relacionado con ciberseguridade, esta vez referido á Consellería en concreto, probablemente a que manexe os datos máis sensibles de todos, estou falando da Consellería de Sanidade, que manexa moitos datos e moita tecnoloxía. Teñen en conta todas as apps que inclúen información sobre a saúde, a nosa saúde, dispositivos conectados co historial clínico, que trasladan en tempo real datos sobre o paciente, bombas de insulina, cardioimplantes, todo iso que ten que estar monitorizado e, polo tanto, require unha especial seguridade. Todas as aplicacións de inteligencia artificial que tamén implican riscos ten que ser garantida a seguridade tecnolóxica e, polo tanto, levamos moitos anos coidando especialmente a ciberseguridade en materia sanitaria e, polo tanto, o Consello da Xunta de Galicia ratificou a calificación e a primeira sanidade pública que en toda España acredita o máximo nivel de protección en todos os seus servicios tecnolóxicos. O Servicio Galego de Saúde é pioneira, polo tanto, en acadar o máximo nivel de certificación, categoría alta, do Esquema Nacional de Ciberseguridade entre os servicios públicos de saúde de toda España. Isto é un recoñecemento que acredita, primeiro, que existe un elevadísimo grado de ciberseguridade e tamén o compromiso, iso foi o que se ratificou toda esta requisitos para ter esta acreditación, ratificamos no Consello da Xunta de Galicia, o compromiso de que, se producira algunha incidencia, o Sergas ten capacidade para restaurar a incidencia que supusera a caída dos servicios sanitarios nun prazo máximo de 4 horas, poderían estar restaurados cos prevencións e instrumentos tecnolóxicos dos que dispone o Sergas para reaccionar frente a un caso deste tipo. Insisto, teñan en conta que aquí se custodian todos os datos de historial clínicos a través da información que circula polo Janus, todo o que se reflicte na tarxeta sanitaria de cada un de nós, a xestión integral das oposicións dos Sergas tamén reciben esta acreditación máxima de ciberseguridade e todos os servicios, en realidade, que ofrece o Servicio Galego de Saúde a través de Internet. As apps, as que me refería antes, o sistema Telea que facilita o teleseguimento de pacientes, en definitiva, procesos moi sensibles que requiren a máxima seguridade. A proposta da Consellería de Vivenda, seguindo dentro dese compromiso adquirido nos 100 primeiros días de iniciar a construción, ou polo menos os trámites necesarios para que a construción se inicie de seguido de 400 vivendas e de duplicar o parque público de vivendas nesta legislatura en 4 anos, é dicir, 400 en 100 días,
e 4.000 en 4 anos, pois hoxe seguimos dando pasos, igual que estamos dando nestes últimos consellos da Xunta, e hoxe autorizamos a licitación dos proxectos para construir 104 novas vivendas de promoción pública no barrio pontevedrés de Valdecorvos. Son 16 millóns de euros, a licitación sairá publicada inmediatamente esta mesma semana, dos proxectos para inmediatamente licitar a construción. Son 178 novas vivendas que se engaden a outras que xa existen en Valdecorvos. Hai 74 que licitamos e adxudicamos recentemente. Estamos esperando, parece ser que vai ser esta semana, a licencia do Concello de Pontera para iniciar a construción de 74 vivendas neste polígono de Valdecorvos en Pontevedra e recordo que xa existen 132 dende hai uns anos tamén en Valdecorvos, por lo tanto, esta zona de Pontevedra, igual que o barrio de Susán en Coruña, vai concentrando moita da vivenda pública que promove a Xunta de Galicia. E outro acordo relacionado con vivenda ten que ver co fondo que dende o ano 2017 se puso en marcha na Xunta de Galicia o chamado Fondo de Cooperación, que en realidade son préstamos que se fan aos concellos para ou ben rehabilitar parte do seu patrimonio que xa existe ou ben adquirir inmobles para a súa posterior rehabilitación. Desde a posta en marcha deste fondo, xa digo que leva no ano 2017, concedéronse créditos por valor de 24 millóns de euros que permitiron promover 102 actuacións de rehabilitación en 68 concellos. Pois o que acordamos hoxe foi lanzar unha nova convocatoria deste Fondo de Cooperación para a rehabilitación, agora os concellos solicitarán. Vai dirixido a concellos de menos de 50.000 habitantes e a convocatoria este ano son 2,4 millóns de euros. A cantidade variable porque depende en gran parte do que vaya devolvendo os concellos, a parte que devolven se engade e se volve a convocar cada ano. Por lo tanto, este ano serán 2,4 millóns de euros e, ao final, o que se trata son de facilitar préstamos que non teñen xuros, son asumidos pola Xunta de Galicia para que os concellos podan facer rehabilitacións. Penúltimo asunto, en que ver con medio rural, estamos a piques de empezar o mes de xuño, por lo tanto, a piques tamén de empezar a tempada alta de risco de incendios, e como todos os anos, elaborouse o Pladiga, o Plan de Defensa contra Incendios Forestales de Galicia, demoslle o visto de prace no Consello de Ose, por lo tanto, estará plenamente operativo cando empece, como decía, a temporada alta de incendios. Repítense moitas cousas de un ano para outro, como lógico, pero tamén hai novidades. As novidades máis importantes neste Pladiga son unha que incrementamos o número de cámaras de videovigilancia. Agora, con este incremento, o 85% do territorio galego con risco de incendio estará cuberto por cámaras de videovigilancia. Isto supón que se instalen 24 novas cámaras en 12 novas localizacións. E con isto serán 177 cámaras as que estarán en vixilancia en 88 puntos da xeografía galega con risco de incendios. E tamén, outra novedade, decía que hai máis novedades, outra incorporación por primeira vez de 6 máquinas polivalentes. Permiten facer tanto traballos de roza como de extinción, é dicir, se non teñen que extinguir, que poderían facelo, poden estar facendo labores de prevención para desbrozar maleza e vegetación que pode supoñer un risco de incendio. Tamén poremos en marcha en breve tempo a base de medios aéreos de Verín o Imbra, que vai cubrir neste sentido unha zona amplia con elevado risco de incendios, e tamén, por exemplo, nas motobombas se instalarán tablets para facilitar o traballo do persoal de loita contra incendios, información en tempo real sobre a súa xeolocalización, a evolución de incendio, os medios dispoñibles que están ao redor, en definitiva, información moi útil cando se produce calquer incendio, cando se están actuando os medios operativos. Vai haber 30 medios aéreos, 380 motobombas e vai haber tamén o persoal en total entre todas as administracións que vai intervir nesta campaña está ao redor de 7.000 persoas. A supera, saben que hai melloras para o persoal da Xunta de Galicia este mesmo ano, xa estarán operativos os traballadores que ata agora estaban traballando 6 meses, xa traballarán un mes máis e, polo tanto, estarán 7 meses operativos neste ano 2024 coa previsión de chegar no ano 2026 a que xa traballen durante 9 dos 12 meses que ten o ano. Actualizanse as parroquias de alta actividade, son 40, son as mesmas que había no ano 2023, pero é certo que cambian. Algúnas deixan de ser
parroquias con alto risco de actividade incendiaria e se sustituyen por outras, o número mantense igual que o ano pasado, xa digo, non as parroquias concretamente, pero si o número en 40. E o último acordo, que explicará un pouco máis pelo miúdo o Consello de Sanidade, ten que ver con un dos principales logros dos que nos sentimos máis orgullosos na sanidade pública galega, que é ese decreto que garantiza para patoloxías especialmente graves un tempo máximo de consulta e de cirurxía se é necesario. Son principalmente patoloxías oncolóxicas, aneurismas, insuficiencias aórticas, hidrocefalias ou desprendementos de retina. Estos son basicamente as patoloxías as que máis se recurre para garantir estes tempos máximos, que, como digo, son 45 para unha proba diagnóstica e 60 para unha operación, e o que facemos é, o que acordamos hoxe no Consello de Xunta de Galicia, é incorporar 7 novas patoloxías ao sistema de garantía de tempos máximos de acceso ás prestacións sanitarias. Deste xeito serán 115 o número de enfermidades que terán garantida pola súa gravidade un tempo máximo tanto para consulta como para intervención cirúrxica cando sexa necesario. Para explicares un pouco máis polo miúdo este acordo, dou a palabra ao Conselleiro de Sanidade. Bueno, boa tarde. Como dixo o presidente, aumenta o número de patoloxías bajo a cobertura do Sistema de Garantía de Tempos Máximos de Acceso ás Prestacións Sanitarias. Este sistema existe desde o ano 2018 e desde entonces se han beneficiado do mesmo cerca de 300.000 pacientes con diferentes patoloxías. Pasamos de 108 a 115. Estas patoloxías podemos agruparlas en dos grandes grupos. Por un lado, patología neoplásica del sistema linfático, que se conoce como linfomas, 4 tipos de linfomas, la enfermedad de Hodgkin, el linfoma folicular, el linfoma no folicular y un linfoma bastante agresivo, que es el linfoma de células T o NK, que es el acrónimo de Natural Killer. Por outro lado, 3 son patologías relacionadas con a saúde da muller. Temos a neoplasia maligna do útero e 2 lesiones premalignas, a displasia leve moderada vulvar e a displasia do colo de cervix. Calculamos que se podrán beneficiar desta ampliación cerca de 2.000 pacientes. A intención desta Consellería é seguir identificando prioridades sanitarias na población, en los cuales la intervención, tanto diagnóstica como terapéutica, sea máis precoz posible. E non teño nada máis que añadir. Bueno, sí, añadir unha cousa máis. Se introduce dentro das vías rápidas de acceso a diagnóstico e tratamento do cancro, o cancro de endometrio. Isto supón que a primeira consulta ou a primeira proba diagnóstica debe ser realizada antes de 15 días. E isto se añade a outras moitas patoloxías que existen no sistema sanitario galego, como é o cancro de colon, o cancro de próstata, o cancro de mama, o cáncer de vejiga, o cáncer de enfermedade de neoplasias otorrinolaringológicas e o melanoma. Non sei se tedes alguna pregunta. Relacionada, bueno, non exactamente co que anunciou aquí, hoxe vostede foi xefe de oncoloxía aquí en Chus e hoxe precisamente a Asociación de Usuarios do Chus mandaba unha nota alertando de colapso no sistema de oncoloxía. Dicía que hai que ten que atender os profesionais, ten pacientes ao día que non dan abasto. Non sei se isto se vai a poder solventar. Bueno, xefe de oncoloxía radioterápica. O problema está centrado en oncoloxía médica. Bueno, xa nos hemos reunido con os usuarios do Chus, xa hemos planteado posibles soluciones. A nova xerencia está falando con o Servizo de Oncoloxía Médica para determinar a maneira máis rápido de solventar este problema. Insisto que o problema está simplemente nas consultas de seguimiento, non están nin os primeiros diagnósticos nin os primeiros tratamentos. É un problema generalizado en todo o país. Os pacientes con cancro cada vez viven máis e, por tanto, cada vez vai ser necesario máis soporte en recursos humanos para facer o seguimento.
Según me contan, probablemente a final de verán, máis ou menos, se poderá igualar a cousa, non? Se van a intensificar as consultas de tarde e tamén, xa mirando para o futuro, se van a intentar protocolizar todo este tipo de consultas de seguimento e ver realmente cando hai que facelas, ver realmente cando hai que facer determinadas probas de imaxen, que tamén é unha causa de retrasos na asistencia, e ver que partes do seguimento se poden facer utilizando outros profesionais sanitarios como pode ser a enfermería, que para nós juega un papel clave en todos os niveles asistenciales e para nós tamén queremos potenciar su papel como un elemento integrador e de continuidade asistencial en o noso sistema de saúde. Alguna máis? Eu quería saber como están as negociacións cos colexios médicos para a raíz das desavenencias co sistema de citas como se vai chegar a un acordo, non? As negociacións están moi avanzadas, os puntos de encuentro son máximos, vamos a volver a reunirnos esta semana con eles e creo que, sin ninguna duda, chegaremos a un acordo máis temprano que tarde. Concretar data ou contido? Como? Si se pode concretar a data ou o contido? No. Son negociaciones secretas. Vale, pues moitas grazas. Bos días, presidente. Hola, días. Dúas cuestións. A primeira, tras a manifestación de onte en Palas de Rei contra Altri, non sei se a Xunta vai a repensar o seu apoio a esa factoría ou, en todo caso, a parte dos colectivos ecoloxistas, algúns políticos, hai outros sectores que manifestan as súas dúbidas e acusan a Xunta de falta de transparencia. Non sei se dentro do Goberno galego tamén se fai autocrítica con este proxecto. E, de outra banda, quería preguntarlle que lle parece unha opinión sobre a iniciativa do Concello de Santiago de dedicar persoal para redirixir os turistas, os visitantes, e que non vayan todos ao casco histórico. Que lle parece esta medida? Gracias. Sí, a primeira pregunta é mía. O primeiro que teño que dicir é que onte a manifestación no Concello de Palas de Rei, primeiro foi unha manifestación pacífica, co cal merece, por suposto, todos os meus respetos. É certo que unha manifestación con xente chegada de outros puntos de Galicia. Eu que teño que dicir é que algunhas das cousas que se dixeron ali, sinceramente, creo que non son así. Por lo tanto, digo, porque algunhas afirmacións que os xa empezaban a ser desmentidas pola propia empresa, pero volvo a reafirmar o compromiso da Xunta de Galicia, que está avaliando, na parte que toca das competencias, a solicitude para a posible instalación. Por tanto, en ningún caso, ni en este, ni en ningún outro suposto ou petición, autorizaríamos nada que non cumplirá estrictamente coa normativa, coa legalidade e, polo tanto, coa preservación de todo o que é necesario preservar. Seguimos nese proceso de avaliación, cumprindo a nosa obriga. Despois hai outra parte tamén que lle corresponde ao Goberno Central respecto á solicitude de financiamento, que agardo que estén tamén avaliando, desde logo todas as garantías de que ningún tipo de actitude que non sexa a de transparencia respecto á avaliación técnica que se está facendo e que os resultados se teñen que dar a coñecer sin ningún sentido. Fora desto, respeto absoluto para as persoas que onte se manifestando, valga a redundancia, o seu desacordo, pero tamén pido esa actitude
nalgúnas das afirmacións que se fixeron e que, sinceramente, penso que non son así, e aí está a Xunta para garantir que algunhas cousas que se dixeron, dende logo, se foran así, non se autorizarían, e, a sensu contrario, se se otorgara finalmente a autorización é porque está absolutamente garantido que se cumpre con toda a legislación e todos os requisitos que é necesario para unha instalación deste tipo. Respecto á segunda pregunta, bueno, eu recordo, xa o fixen algunha vez, o Concello de Santiago ten en marcha un plan de sostenibilidade turística onde tanto o Goberno Central como a Xunta de Galicia aportan cantidades importantes e, por lo tanto, certo é que non temos moitas noticias últimamente de como vai esta elaboración, pero cando decidimos aportar recursos económicos era precisamente para falar de todos estes temas que teñen que ver cun turismo sustentable nun destino maduro, ademais, porque era un programa específico para destinos maduros turísticamente, como é Santiago de Compostela. Bueno, eu creo que todo o que contribuye a facer máis sostible a afluencia de visitantes que hai en Santiago está moi ben. Logo, supoño que se moitos visitantes queren ir ao casco histórico, ninguén lle pode impedir, porque moita xente ven para coñecer o casco histórico. Outra cousa é que se ofrece oportunidade tamén de coñecer outros lugares de Santiago que tamén merecen a pena e dos que, mellor, non tiñan noticia ou, por lo menos, non tiñan unha intención tan clara como visitar a Zona Bella. Supoño que irá por aí, porque non me explico como de outra maneira se poden controlar os fluxos turísticos dun turismo que sempre é libre para circular onde quere. Creo que, ademais, neso consiste un turismo de calidade. Boa tarde. Quería insistir respecto á manifestación de onte en Palas de Rei. Preocupa a vostede esta contestación social que está vendo sobre este proxecto? Non sei que mensaxes trae vostede da manifestación. Outros dous temas. Quería preguntar se coincide con Feijóo na valoración de que Meloni non é homologable á extrema dereita europea. Se fose unha resposta afirmativa, quería preguntar tamén por qué. E, por último, se está vostede a favor do recoñecemento do Estado palestino que está previsto que se aprobe mañá no Consello de Ministros. Gracias. Sí, mire, eu insisto no que dixen antes, non tomo con toda a consideración e con todo o respeto calquera manifestación por cauces pacíficos e democráticos. Creo que adiante o foi e, polo tanto, o meu respeto é a miña atención, que é a miña obriga. Outra cousa é, volvo a dicir, que creo que hai datos que onte se deron por certos que non son así. Por tanto, creo que isto conveña a todo o mundo e o que onte estivera ali de boa fe interesará saber se realmente algunhas das cousas que o mellor ten ahora mesmo na cabeza como concepto do que ali se vai facer é así e non é así. Para iso, volvo a insistir, están na parte que nos corresponde o examen e a garantía da avaliación técnica da Xunta de Galicia. Eu volvo a insistir en que creo que Galicia non se pode permitir alegremente perder postos de traballo e futuro industrial. Por lo tanto, todas as solicitudes de instalación de industrias, porque esta non é a única, esta é, curiosamente, a que algúns partidos políticos que onde tiñan unha presencia moi notoria, casi asumindo papéis protagonistas na manifestación de Palas de Rei, non dixeron nada toda agora, tendo os mesmos datos dos que se dispón agora, e de repente, despois das eleccións, empezaron a mudar a súa opinión. Para eles tamén as garantías de que estaremos vixiantes para que se cumpra. Pero, dende logo, se cumpren, non podemos deixar pasar oportunidades que outros aproveitarán sen ningunha dúbida. Estamos vendo instalación de proxectos industriais en outros lugares, outras comunidades autónomas, e Galicia ten como mínimo, insisto, cumprindo as garantías, tanto dereito e tanta necesidade como os demais, como mínimo. Respecto a manifestación, señora Meloni, bueno, é que creo que o mesmo que dixo Alberto Núñez Feijóo, o dixo tamén Teresa Rivera, candidata número 1 do Partido Socialista ás eleccións europeas, por lo tanto é difícil de entender porque, ou é fácil de entender vendo a demagoxia e o oportunismo, e sempre, cando se diz desde a esquerda estas cousas hai que entendelas, e cando se diz do outro lado, pois hai que demonizalas. Creo que a señora Teresa Rivera tamén dixo que a señora Meloni era algo diferente a outros, os seus plantexamentos, a outros plantexamentos de partidos de ultradereita que existen en Europa e que tamén presentan candidatos ás eleccións europeas. Probablemente, vistas algunhas cousas que están dicindo por aí, probablemente isto sexa así, e o recoñece o PSOE e recoñece tamén o Partido Popular.
E, por último, mire, eu o que creo é que o recoñecemento que se vai facer mañán, que só fan, en principio, 2 países máis en Europa e non todos os demais, responde non a unha cuestión de boa fe do presidente do goberno, con independencia das sensibilidades, que sei que hai moitas sensibilidades no noso país, opinións diferentes para un tema moi complexo, pero creo que o recoñecemento que se vai facer mañán, de xeito precipitado, casi único non, porque son 3 países, pero en Europa hai outros moitos países, responde, sin ninguna dúbida, eso teño claro, a urxencia do Partido Socialista por establecer polarizacións e porque non se fale de temas que agora mesmo lle poderían perxudicar moitísimo tal como estamos en plena campaña electoral. Creo que toda esta iniciativa faise con esa intención por parte do Partido Socialista e, por tanto, tamén por parte do goberno que é apoiado por o Partido Socialista. E despois, a partir dali, declaracións creo que francamente irresponsables de outros membros do goberno non axudan absolutamente nada, a pesar de que tampouco me guste en absoluto a resposta que onte, por exemplo, deu Israel a estas manifestacións que creo que son irresponsables e tampouco responden á realidade. Sí, presidente, dúas cuestións. Retomando o tema Altri, esta mesma mañá o señor Besteiro insistía en que a Xunta ten que aclarar se vai destinar fondos o proxecto e, pola súa banda, que a empresa tamén ten que deixar claro se seguiría adiante en caso de non contar con fondos europeus, cando para min teño que xa deixou claro que sen fondos non sería moi viable o proxecto, deixando en cambio un pouco de lado o papel que debería xogar o Ministerio. Non sei como ve esta postura do PSDG. Por outra banda, quería pedirlle unha valoración dos cambios que recolle hoxe o DOGA de estrutura da Xunta con algunha novidade. Grazas. Sí, mire, respecto á pregunta de Altri do señor Besteiro. Bueno, o señor Besteiro, supoño que sabe, escoitando algunhas das súas declaracións, a veces teño dúbidas, que o 100% dos PERTES industriais foron reservados para a súa convocatoria e decisión polo Goberno Central. Por lo tanto, esta pregunta recurrente de si a Xunta vai aportar fondos, e que os fondos para os PERTES, que son os que está aspirando Altri, e, por certo, outras industrias que son moi importantes para Galicia e que tamén siguen esperando, xa van meses, casi anos, a que o Goberno se digne convocar a resolver os PERTES, non dependen de nós. Eu pedí moitas veces que se nos transferiran esa capacidade e eses fondos para poder decidir. Entón, esta pregunta poderíaseme facer, pero non foi así, e, polo tanto, é unha responsabilidade do Ministerio. Saben de sobra que eu fun varias veces, este foi un dos temas que tratei con Pedro Sánchez. Pedro Sánchez deme unha resposta que despois a realidade demostrou que non foi así, esa disposición para apoiar o proxecto de Altri despois non se materializou, e seguimos como naquel momento, e vai xa para 2 anos agardando que o Goberno Central mova a ficha e decida esa competencia que se reservou, que é financiar proxectos industriais estratégicos para Galicia. Por lo tanto, eu lle pediría ao señor Besteiro que xirara hacia onde ten que xirar e que, ademais, que lle pregunte ao seu Goberno si Altri cumple. Altri e a Xunta de Galicia estima, na parte que nos corresponde, insisto, que é viable dende o punto de vista medioambiental, si obterá, igual que están obtendo outros proxectos industriais noutros lugares de España o financiamento de fondos Next Generation. Por tanto, levamos moito tempo facendo esta pregunta e non hai ningunha resposta. E esa ambigüedade do Partido Socialista, ao final, non creo que contente nin a uns nin a outros. E respecto á pregunta, o SEO DOGA refrexa modificacións da estrutura orgánica da Xunta de Galicia que responden a toda esta cadena, todo este proceso que vostedes foron coñecendo de constitución e introducción de modificacións no organigrama da Xunta de Galicia, no funcionamento de algunhas estruturas, no diseño de algunhas estruturas, que non resposta a outra cousa que é intentar ser o máis eficaces posibles e responder tamén a necesidades que son dinámicas e que ás veces exixen cambiar determinados diseños que non son inamovibles. Se trata de acertar e, polo tanto, se creemos que facendo esos cambios se poden mellorar na xestión e, por tanto, nos resultados, pois eso responde a esta modificación e outras que se poidan facer no futuro. Unha puntualización sobre Altri. Vostede dixo que onte se deron datos falsos. Quería preguntar se pode concretar que datos falsos se deron. Bueno, falaban digo porque hoxe mesmo a
A empresa contestou respecto a toxinas e decía que en ningún caso, me parece que era respecto a toxinas e utilización de cloro. Bueno, eu falo de cousas que se foron contestando e que, ademais, vendo, non están rematados, pero vendo as análisis que se están facendo dentro da Xunta de Galicia, algunhas cousas que se están dicindo e que non son así, pero, se me permite, cando rematen esas avaliacións e cando estén máis avanzadas, que sexan os propios técnicos os que expliquen a realidade do que se presentou e, polo tanto, para poder contestar con algunhas cousas que se están dicindo últimamente, pero, bueno, recordo algún dato xa en sede parlamentaria se falou de ocupación, decíase que iba a ser, comparaban con outras instalacións que xa existen industriais e falaban de extensións moito maiores que tampouco son así. Todos eses datos están para contrastar. Bos días. Con respecto a esta cuestión, falaba de que, bueno, onte había moitas bandeiras dun partido, non sei que. Cree que esta manifestación está monopolizada ou manipulada por alguna formación política? Esa é unha cuestión. A segunda ten que ver con hai anos tamén houbera unha gran movilización coa mega factoría, estamos falando antes, que quería facer pesca nova en Galicia, que finalmente non se fixo, foi a Portugal e hoxe esa mega factoría que iba a supoñer miles de postos de traballo está abandonada. Entón, queríalle preguntar se é posible ou factible que isto poida pasar con Altri e se a Xunta valora, fala de numerosos informes técnicos, pero valora a posibilidade de que Altri, pola súa, se ten en conta a magnitude que vai supoñer isto en Palas, hai a posibilidade de que a Xunta valore que esa empresa finalmente non se implante en Galicia. Gracias. Mire, que eu non sei a día de hoxe se finalmente vai ser unha realidade ou non, pero non este ningún outro proxecto que agora mesmo este en tramitación, precisamente porque a nosa función é avalialo, insisto, na parte que nos corresponde, decir se é viable dende todos os puntos de vista, e senón non se poderá instalar. Por tanto, estamos nese proceso. Vai habendo avances, pois decía que hai algunhas cousas que se están dicindo que non son así. Acabo de responder a unha pregunta anterior. Eu, en absoluto, creo que quedou claro, pero por se acaso volvo a decir, había xente de boa fe, sen ninguna dúbida, onte na manifestación, sen ninguna dúbida, merecen todo o respeto, pero tamén é certo que había forzas políticas que durante moito tempo non dixeron absolutamente nada e, despois das eleccións autonómicas, estou falando do BNG claramente e da ambigüedade do Partido Socialista, se manifestaron absolutamente en contra, tendo os mesmos datos e en base aos mesmos datos dos que xa dispoñían antes. Por lo tanto, que aquí hai un interese político o teño clarísimo, e que a obriga dun goberno respaldado por unha maioría absoluta, por lo tanto, por unha amplia base social, é avaliálo todo, ser estricto e se procede defender a instalación e o futuro industrial de Galicia. Insisto, se procede e senón en ningún caso. Esta mesma actitud do BNG a vimos respecto á autopista, a navalla na terra famosa, respecto á instalación da Alcoa, agora que din, e con razón, que hai que facer todo o posible para que continúe en Alcoa, a oposición do BNG á instalación da Alcoa no seu momento foi unha oposición dura, unha oposición radical. Por lo tanto, é o que pido un pouco de sentidiño. É unha confianza nun goberno que avalía os proxectos e se ven que procede, os autoriza, e senón non. Pero volvo a decir, a miña obriga é garantir futuro industrial en Galicia e que os postos de traballo se desenvolvan en Galicia e que non haxa que ir a outros lugares para traballar en proxectos que aquí non se instalaron, pero se instalaron en outras comunidades autónomas. Moi ben, moitas gracias.